defensa e ademais gañou seguramente un dos peores partidos de toda a temporada, porque imos ver cal foi o heroe da vitoria. Chámase Brais, este rapazo que lle deron a alternativa dende hai un par de meses, e el foi o auténtico artífice de que o Coruxo cuidese xa non sumar un punto se non conseguir a victoria. Marcou pro Coruxo Pedro Vázquez, minuto 3 da primeira metade. Que tamén está marcando nas últimas jornadas, moi efectivo. Sí, leva 3 goles prácticamente consecutivos Pedro. E despois vexan as oportunidades clarísimas que tivo Valladolid na primeira e na segunda metade. Aí ten a Rafa Sáez, estaba vendo o partido preocupado, porque cando o mellor xogador do teu equipo é o porteiro, non é que vayan demasiado ben as cousas. O pouco de principio a segunda metade, marcou o Valladolid con este remate de cabeza de Ayub. Por certo, xa o dixemos varias veces, Valladolid entrenado por un técnico galego, coruñés, Rubén de la Barrera. Aí estamos a ver o gol de Ayub. Tivo esta oportunidade, outra imaxe das que sempre nos gustan, ver os campos cheos da segunda B e da terceira, esta oportunidade clarísima pro Valladolid, salvada por Brais, e na última xogada do partido, minuto 93 de encontro, a saída dun córner, barullo, a pelota chegalle a Alberto García e mira con que suspense acaba no fondo da rede. Vaya xogada. Primeiro parece que chapa o porteiro, escápalle das mans, a pelota que vai aí como un caracol e acaba no interior da rede. Desesperados os xogadores do Valladolid, seguramente despois de merecer algo máis, acabaron levando de Coruxo unha derrota que lle dá moito aire ao equipo de Rafa Sáez. Y hay que reconocer que el rival ha hecho un partido extraordinario, nos ha quitado cualquier tipo de iniciativa en el juego y nos hemos encontrado con una lotería, ¿no? Teníamos moitas gañas de entrar no gorismo 40, hoxe temos 42 puntos, estamos a 7 partidos vista do remate da competición, prácticamente o que é o obxectivo obrigado, non? Que a permanencia o temos moito máis cerca.